Moi boas. A vos. Ai, perdón, que nos está... Galloso. Dime, don Pedro. Hoxe non hai nada de papatoria. Ai, vin aí antes a un Que? señor que estaba... Sí, temos un señor que se dedica a restauración, sabes? Esta cociña nova que hai ahora. Xa, que... Dixen eu, mira, vou para o lugar, vou sincear. Total, ali sempre hai algo. Ah, pois está Ou hai merenda, ou hai algo... Sí. Pero non hai nada hoxe. Pues, no, hai. Vamos a facer unha cousa. Mira, estes rapaces e estas rapazas que tamén cultivan e cuidan moi ben a nosa tradición, o baile tradicional, chamanse a Maristela e veñen dende Santa Comba, de Sobrado, perdón, dende Sobrado dos Montes. Mira que protesta se elevada. Dende Sobrado dos Montes. No, e aparte que a Maristela é precisamente dentro dese mosteiro de Sobrado, pois hai unha escaleira principal e ese é o nome que leva esta agrupación, a Maristela. Bueno, pois van a bailar eles, se parece, para Andariz, e logo pasamos ao comedor. Vale, perfecto. Non te importa, aguantas isto, non? Sí, Son 3 minutos da Maristela de Sobrado. Bailo ya empeza tamén. Bueno, pois veña. Saúdos para Sobrado dos Montes. Aí está a Maristela. Bueno, verás ti, vai este restaurante. Oigan, presten atención. Contratámoslo esta noite, ¿eh? Ah, sí. Restaurante Luar. Que maravilla. Pregunta por Fran, que é amigo noso. Sí, vos vou ali a ver. Parte, Sí, A ver que tal, logo se vos digo. Veña, Xa fago eu a crítica. Pois vai ali e proba. Moi ben. Dime algo despois. Mira que tiño unha fame que... Pois dalle, verás. Viñen sin cear. Pois ideal o sitio. Dalle aí, Mira, dalle. Disfrute. Hola. Moi boas. Moi boas, que tal? Benvido ao restaurante Luar, para o palar máis especial. Cantos son para cear? No, veño eu só, pero traio moita fame, así que... Sente, non se preocupe. Sí. Que no restaurante Luar temos pratos para todos os gustos, paladares, tendencias e sabores. Moi ben. Aquí ten a carta. No, pero... Teño presa, sei que algo de menú do día. Que tedes de menú do día? No, penso que vostede está confundido, E logo? Somos un local con encanto e aquí no restaurante Luar non temos menú do día. Ai, non. Sentímoslle moito, no. O que si temos é carta de tempada. Sí, esta semana concretamente estamos cun especial de froitos do mar en carpacho, estilo primavera con toques Tex-Mex. E tamén, por suposto, o arce noruego con aroma ocre e tamén potenciando os taninos para que na pituitaria as proteínas suba o que o efluvio... Bueno, vostede que me recomenda? Ao fin ou ao cabo, porque senón... Todo o que temos na nosa carta, como pode ver, son pratos de primeira. Vostede escolle o que queira, carne, peixe, algún entrante... Pois eso, entrantes. Trae unhas cigalas, gambas, algo de queixo, de xamón, así, para ir empezando. Para ir abrindo boca. Sí. Entrantes sempre. Sí, pero terei que concretarme un poquinho máis. Gustanlle os moluscos? Moluscos. Os chipiróns? Chipirón, sí. Pues unha de chipirón, está ben, Sí, está ben. Pois temos dous platos na carta precisamente. Teríamos o que sería o cefalópodo salvaxe sobre preve de foitos de outono caramelizado en esencia de xazmín e atún. E por suposto os anéis de lura agridoce reducida con cristal de vinagreta sobre leito vegetal fresco o estilo Pox-Mox. Queres que repita? No. Que teño apuntado, sí, non pasa nada. Vale. Vai atrendo, vostede vai atrendo, xa lle dixo eu. Sí, pero calquere dos dous. Calquera deles me vale. Sí. Pero rápido que teño algo de fame, Moi ben. E para beber? Para beber viño. Viño tinto, viño branco, claret... Tinto, sí. Rioxa, mencía... Calquera me vale, calquera. Trae un... Viño, usted trae viño fuera. E toda esta cacharrada xa pode quitar que veño comer eu só. Xa, pero ese é o homenaxe dun comensal. É todo para vostede. Todo para min? Sí. Está ben, por se tiño moita fame comer a 4 mans. Podo... Ben, ora ben, Está ben. Bueno, pues, sí. Bueno, está estos sitios modernos, verdad? Que da justo vir a eles, home loco. Un momento, pero... sí, viño, sí. Viño, moi ben.
Somos rápidos aquí, ¿eh? Ay. O corcho, para que quere o corcho? No, para que note o aroma. Prove o aroma, prove o aroma. O aroma? Sí. Para que quere o aroma? Nin que fora comer o corcho, Xa querei... No, refírome ao aroma do caldo. Ah, se ten caldo, tráeme caldo, millor. No, do viño, Caldo- digo, do viño. Da igual, da Sí. igual, da igual. Bote... Pero bota viño, me bota viño! Bota viño sin medo, que vou na pajardeira, Pero para que prove? Di bota viño, home! No, pero para que prove? Bota viño! Ainda lle vou botar un pouco por aquí. Ah, la bella, aí. Por favor. No, tráeme un pouco de gaseosa para ir mezclando aí. Tu me checai para un dente. Camareiro! Sí. Que tal? Como atopou os chipiróns? Ese é o problema, que non os atopei. Non, deberon... Deberonlle caer polo camiño, se cadra. Ou se cadra, había veda e non os podo traer. E outro me lechuga. No, mira, traemos o segundo. O segundo, a ver se melloramos a cousa, porque con esto... Que quere vostede? Carne, peixe? Xa lle digo que Carne. Carne. Sí, traeme vostede... Tedes churrasco. máis ou menos, sí, máis ou menos. Churrasco. Teríamos, como pode ver, a emulsión cárnica de costela grela con esencia de oliva en cobertura de guarnición de selva verde e fideos. Sí. Delicatessen. Bueno, pues tráeme churrasco daquela. Churrasco. A ver. Ven sendo churrasco. Bueno, churrasco... O churrasco é un clásico, eso non falla, non? E o primeiro pode ser así, pero logo o churrasco... Xa está, Aquí xa falamos, porque o plato é grande, o plato... Plato... Aquí collo unha de churrasco, collo unha tira inteira. Jefe, Sí? xa pode ir traendo churrasco. No, como? Sí, tráeme mitad de porco e mitad de terneira. Para ir mezclando eu. No, a carne xa ten vostede no plato. Como que... Vamos a ver, pero isto que é? Isto que é? Pois o que vostede pediu, a emulsión cárnica de costela a grella sobre guarnición de selva verde e fideo. No, como un fideo vou quedar eu, como siga así. No, a ver, por favor, tráeme vostede algo de comer, pero xa, Pues, xa estou perdendo paciencia. Mire, se quere un pouco de sushi. Sushi. Quen é sushi? Que é É sushi. Está aí, sushi. está. Hola, sushi. Que está aí, sushi, hombre. Sushi, hombre, sushi. Sushi debe ser a cociñeira. Pois que veña a cociñeira, que vou falar con ela a ver por que pon as racións tan escasas. No. Disculpe, no. Sushi é outra das nosas especialidades. É un manxar da cociña milenaria oriental. Sí, pois trae a sushi daquela. Se traemos entón un pouquiño de sushi. No, un buquiño non. Trae a sushi a reventar, Sushi a reventar. Vamos, como se fora pa un banquete. Vale. E quere que yo sirva o estilo tradicional xaponés? E iso como é? Pois con paliños, Como se come precisamente no país nipón. Pon, sí, pon o que sea, pero rápido que... Veña, bula. No, a ver, si se come con palillos non ten problema porque o pulpo, a orella, comes con palillo e ten sustancia, eso non hai... A cousa con palillo é boa, cousa boa. E isto pa que é? Pa dirixir a orquesta? A banda se foi a primeira hora, home. No, é para comer
para degustar a súa esencia, o sushi. O sushi. Sí, prove, prove. Pero isto está cru. Claro, claro, é que o sushi é unha mistura de peixes crus. Pero que lle consta a vostedes pasar un pouco polo lume, ó. No, Aparte, eso avísase porque para comer peixe cru vou ali a Alonsa, salme máis barato, Home, peixe cru, por favor, onde se viu tal cosa? Mira, tráeme o postre, o postre, que malo será que o postre... Xa queixa, E veña. que desexa vostede sobremesa? Sobremesa está o mantel, sí, pero... No, que desexa vostede de sobremesa despois de... Da igual, calquera cousa, total, inda que me digan nego... Sí. Límate, anda, límate. Que te está vendo a tua nai, home, por favor. Tráeme calquera cousa porque traia o que traia non o vou entender, así que vostede traia. Bueno, supoño que comprobaría vostede a nosa especialidade en postres, Tembladera de sobremesa láctea en nitróxeno líquido fermentado a golpe de calor en espello de doce de froita colorizada. Pues veña, tráeme eso. Sí. Home, que tráeme eso... Son seguro, home, son seguro. Ahora todo ten que ter nitróxeno. Se non ten nitróxeno non vale para nada, É unha casa de nitróxeno ali para botar ya as berzas. Non tiñe nitróxeno. No. No, copa non quero aínda, porque se tomo o alcohol sin comer, séntame mal. Copa non quero, gracias. No, é a súa sobremesa. Esto... A ver, loco, a ver. A ver que lle parece. Bueno, carallo. Tanta historia para poñer queixo con marmelo, Bueno, pero o nome é importante. Ai. Si isto comía eu na casa de miña nai, home, comía... Mira, falando de miña nai, mira, vou na chamar porque... Mamá, son eu, Pedro. Que Pedro? O teu fillo, que máis ser? Mira, si estou aquí nun restaurante, pero... Ti ceache xa? Pues mira, vou te invitar a cear, No, aquí non, Dios me libre, no, aquí non. No, mira, imos ali á pulpería do Manolo, Collemos unha de pulpo e unha de churrasco. Sí, para empezar, despois a... Vale, pues prepárate que te recollo agora en 5 minutos. Aparte, xa hai moito que non nos vemos, home, hai que verse de vez en cando, Veña, 5 minutos estou aí. Vale, ala. Bueno. Dígame logo canto é a historia esta que marcho. Pois mira, hoxe non lle vou cobrar. Tú tal pa merda que lle puxe. Verdad. Eso é de verdad. Sí. Pero, oye, deme vostede unha idea. E logo? Espera un segundiño. Pip. Mamá. Xa cear? Estás me vendo na tele? Sí, oye, comido a cear? No me restaurante non de verdade. Sí. É que estou aquí con uns amigos, home, e podemos ir cear xuntos. Sí. Vamos xa. Ven, ela ven tamén. Sí. Vamos cear xuntos. É que me la conozco. Pois mira, a miña nai ten moitas ganas de verte. Sí, porque di que lle faz moita gracia. Eu non, pero ti faslle moita gracia. Ahí está Julia, a mamá de Pedro. Ali está Paca, a mamá de Fran. Sentade vos acá donde les, por favor. Escolle. Séntate por aí al lado de mamá. Fran, por favor, al lado de Paca, tu anai. Ahora, o propio Paca, o propio Julia, o propio era que trouxeran aquí o pulpo. Claro. E vai o churrasco. É moi tarde para bueno. comer pulpo. Que tarde? É moi tarde para comer No, pulpo. comíamos igual. Para empezar. Claro, Para empezar nada máis. Sempre. Bueno, aquí nos están acompañando nesta noite na que queremos homenaxear a todas as mamás de Galicia e moi en concreto pues as mamás, pues neste caso que son de Fran e de Brandariz, que forman este dúo cómico que nos fai sorrir aquí no lugar. Era para ver o xa dende pequeno? Era Sí. bastante para ver, sí. Sí. O que pasa é que non quería ir á escuela. Non quería ir a escola? Nada, non quería ir nada. Porque era aburrida. Era moi aburrida. Entonces dicía eu, anda Pedriño vai á escuela. Non vou. É porque non vou. E entonces había ali unha señora que tiña unha burra. E dixo, non queres ir á escuela? Non. Por vanche crecer as orellas e igual que a burra. E o outro día dixo eu ao pai,
papá, vou á escuela. Vou, porque senón Porque non vai a quedas seguir. en máis orellas moito. A ver, que nos trouxo. E así foi. E así foi a escola. E así foi a escola, sí. Bueno, no. Se gustaban as burras logo, bueno. Claro. Vamos a ver fotos que nos trouxo Julia. Mira, este que me bocara e anda boa. Arrímate. Arrímate eso. Mira. Bueno. Mira aí. Ai, que Estaba está estudiando aí. Estás moi guapo. Ai, Dios mío, é verdad. Mira, e isto de que estabas aí de rintintín ou de que era? De bueno. mosquetero, de Ah, de mosquetero. mosquetero. Bueno, tamén estaba eu. Que tan pequena a tele. E aí estás con papá e con mamá. Efectivamente, cos dous. Moi ben, Julia. Bueno. Mira que bonito. A ver, Fran, Paca, espera que vou para aí, que me acerco un poquinho máis a Paca. Oye, que che iba a dicir? No, ti ponte aquí, que me poño por aquí. Paca. ¿Qué? Él é serio, non? Él é moi serio, non? No. No. No, que va, Sí, de no, ser no. tiene nada. Non ten nada, He sentido menos. Ai, joder. Ningún, non. Nada. Por decir nada. Cantos irmáns son? Una hermana y él nada Ah, más. moi ben. E a irmá levou todo, claro. A irmá é moito máis Sí. lista, máis... Home, Claro, digo eu. el nada. Nada, él nada. É a buena de Dios. Él ainda con lle den nada non protesta nunca. É bo rapaz, É bon rapaz. Sí, é moi bo señor. rapaz, Estudioso, trabajador, lo tiene todo. Eu, como se di aquí... Pois que está casado logo xa, non? Porque sendo así, está a propaganda que lle fai... Claro, home, claro que Un está. bo partido, un bo partido. Digo eu que ele é retranqueiro, verdade? Sí. É retranqueiro. É moi galego. E isto gustalle moito, isto que fai. Sí, Mas sí, que no. unha carreira boa. É unha boa carreira. Verdad. Vamos ver esas fotos que nos trouxo de Fran. A ver, Paca, aí está. Estaba na casa. Con un cabaliño aí ao lado, non? Sí, un... De esos... Sí, de eso, para montar era aí... No. Era Tiña travieso. 9 meses. 9 meses. Mira aí. Mira, e como Mira que león. pelo, como a min. Moi guapo, Paca. Cariña de bo, Tiene cara de bon, sí. Xulia, onde estás, querida Xulia? Que lle queremos agasallar as nais dos grandes actores da nosa terra, como son Fran e Brandariz, que esta noite nos acompañan. Bueno, como tantas noites do lugar. Por gracias. Non hai de que... Gracias. Bueno, Pedro, que lle queres dicir a mamá algunha cousa que nos vamos a cenar? Pois que felicidades no seu día, que bueno, neste caso son todos os días do ano son os días da nai. Sin dúbida. Verdad. Fran, a Paca, a mamá, que lle decimos? Eu sempre digo o mesmo, que cando eres adolescente sempre construís a tua personalidade contra os teus pais. E co tempo queres parecerte a eles, e no meu caso é así. Quero parecerme a eles. E agora que os leven a cear. Que os leven a cear. Non, digo porque el ten fame. Claro, ten fame. Vai ali Fran, que sabe moito de restaurantes. Moi ben, ala. Un aplauso Gracias. para eles. Tía, a ver si Ai, a gran empezás a familia esta este noite aquí. programa, hija. Bueno, a Como ver, se me gustaba.